Este plan vai a beneficiar o conxunto dos galegos. Por qué? En primer lugar, porque vai a ser de aplicación a 219 concellos. Máis de 2 de cada 3 concellos van a ter unha aplicación de este plan. Vai a beneficiar a 49 concellos que se rexen polas normas provinciais de 1991. E que este plan se aplicará de forma directa. Vai a beneficiar tamén a outros 170 concellos que se rixen por normas subsidiarias provinciais ou por planes xerais de ordenación municipal non adaptados á lei, nos que o plan vai a permitir corrixir a indeterminación ou as lagoas que existan nesos 170 concellos. E vai a beneficiar o conxunto dos concellos, os 313, pois o plan concreta todas as proteccións de solo rústico, e o solo rústico é o 93% do territorio de Galicia. Por tanto, este é un plan de aplicación directa a 2/3 dos concellos e de aplicación indirecta ao 100% dos concellos e ao 93% do territorio do país.